Súper feliz. Tiña ganas. Bueno, antes de nada, eu quero agradecervos a vos por seguirme, por aguantar as miñas tonterías a veces que digo, bromas, pero tamén quería agradecerlle a dúas persoas en especial que son as que me axudan cando hai que chegar a sitios complicados e que che entra esa angustia, verdad? Bueno, como o sitio de hoxe. Wow, mira. Que moras gigantes. Wow, estaba eu aquí contando, pero isto, wow, gigantescas. Bueno, quería agradecer a María Portanet e a Luz Alonso, que son as que veñen a estes sitios donde un solo se cagaría de medo. Bueno, eu cagueime igual de medo, pero bueno, entre te repartes a carga. Hoxe estamos aquí na raya que divide a comunidade de Castilla, León e Galicia. Tamén moi cerquiña do que serían as médulas, non? E no concello creo que é Corullón. Sí, Corullón. E aquí viñemos porque durante un tempo longo funcionou, bueno, un tempo longo non, o tempo que durou a guerra mundial, e creo que tamén estuve activo na guerra de Corea, esta mina de Wolfram. Claro, o Wolfram se emplea, é un mineral que é necesario nas épocas de guerra para as fundicións e para o armamento. Despois, pouco chega con algunha minas, pero cando hai demanda, hai que ter moitas minas. Pois aquí funcionou este complexo minero e estamos no que eran as viviendas dos mineros. Era unha especie de pisos de aproximadamente lina ficha técnica duns 60 algo metros cuadrados. Hai un número considerable de vivendas para os que tiñan familia, non? E os solteiros eso, eses tiñanse que apañar con vivir no sótano. Aí había tamén unhas edificacións, cos solteiros a bodega. Sí. Ben, pois este é o poblado minero, ou o que queda dele, eran uns edificios robustos, grandes. Hola, Luz, que tal? Aquí, o que ten de, cando ves con xente a facer fotos, hai que ter moito cuidado, porque aparece unha cámara por calquer lado. A mellor vestía, miras e tal, e queres facer un pis e xa encontras a alguén cunha cámara aí. Bien, hai que ter cuidado co eso. Pero bueno, boa xente, esas fotos non se publican, as fotos comprometedoras non se publican. Ademais, o que se fai nas salidas, queda nas salidas, eso non volve ao mundo real. Este é o mundo da maxia, do capirú. Bueno, pois isto son as vivendas. Vamos a intentar chegar ao que eran laboratorios, oficinas, as outras dependencias da mina, porque ao longo de toda esta montaña se ven unha serie de construcións que eran as de elaboración, lavar o mineral, extraelo, seleccionalo, e esta sería a parte residencial dese complexo minero. Deixos, impresionante, guapo, categoría. Gracias por estar aí e por aguantarme. Hasta logo.